Mirade que chulada do que estou enfocado. Pero isto é chulo durante 5 kilómetros, é un espacio impresionante, é onde estamos, o nombre soa a exótico, na costa de Égora, ou de Égoa. Claro, algún dirá, está a beira do mar, pois non, estou en Carral. Carral queda na carretera bella que vai de Santiago a Coruña. E despois de pasar o Mesón do Vento, baixando vamos a encontrar o que se denomina como Costa de Égora, na que hai un conxunto de muiños, batáns, incluso unha central eléctrica, saltos e ferventiñas como esta que temos aquí. O río é o río Abelleira, e este ferventa vámoslo a bautizar tamén como un nome da Abelleira. Espero que disfrutedes logo das imaxenes que vamos facer, e como sempre vadesnos topar en www.xoanarcodabella.com. Ata logo.